O Entroido non para e segue en plena ebulición na comarca do Barbanza. Se houve un lugar onde a festa se viviu con especial intensidade, foi en Boiro. A pesar da choiva, milleiros de persoas saíron á rúa para celebrar unha das noites máis agardadas do ano. A Praza Galicia converteuse no epicentro da celebración coa quinta edición da festa organizada pola Asociación Peñeira. Dende as 10:30 da noite ata as 3 da madrugada, a música non deixou de soar e unha auténtica marea humana ocupou a praza e as rúas contiguas. A disco móvil Euforia Disco Show puxo o ritmo á velada, xunto aos pinchadiscos locais Manu X, Places e Fagas, que compartiron cartel con DJ Enter. A choiva foi constante durante boa parte da noite, pero non conseguiu deslucir unha cita que se desenvolveu sen incidentes e cun ambiente festivo en todo momento. Pero o Entroido boirense comezara xa o venres co tradicional concilio de abadesas e continuou ca exaltación da orella de porco na Boliña, onde se repartiron alrededor de 700 racións. As filloas e doces típicos, elaborados tanto por profesionais como por veciñanza colaboradora, completaron unha xornada gastronómica que contou cunha gran afluencia de público. No resto da comarca, o Entroido tamén tomou as rúas. En Portodosón celebrouse o concurso infantil de disfraces. En Ribeira, os máis pequenos desfilaron nun tren turístico e participaron en bailes e obradoiros, mentres que na Pobra o concurso de disfraces levouse ao pabellón da Tomada. Así mesmo, en gran parte da comarca tiveron que aplazarse varios actos e celebracións do Entroido debido ás malas condicións meteorolóxicas, os cales se celebrarán ao longo desta semana.